adoptouse unha decisión, creo que prudente e comedida, de facer unha actualización correspondente a unha parte do IPC, tendo en conta que había unha conxelación salarial que viña xa desde prácticamente 15 anos e que comparativamente con outros parlamentos e tamén con outros ámbitos como o do funcionariado público é considerablemente inferior. Por lo tanto, pareceunos que era unha medida, digamos, que axustada á realidade dun incremento que está moi distante do que é o incremento do IPC acumulado ao longo de todos estes anos. O incremento do IPC do ano 2009 a esta data é o 34%, o incremento dos funcionarios creo que é o 16,0868, aí é onde dudo, pero eu os dou en 2 segundos, insisto, e o incremento dos salarios dos diputados foi o 0,08% nese período. Por lo tanto, ese 7% que se incrementa non é un incremento dun ano, é un incremento que se retrotrae ao ano 2009 e que, ademais, se fixo en, lóxicamente, moitísimo menor porcentaxe do que subiu o IPC ou do que subiron os salarios dos funcionarios. Me parece que se tomou un acordo sumamente prudente, dende logo non supón ninguna medida de suba salarial que nos sitúa, nos continúa situando como un dos parlamentos máis baratos, quero decir, o parlamento máis barato de toda España, o Parlamento autonómico máis barato de toda España, e, sinceramente, en fin, creo que foi unha decisión acertada, prudente e moi comedida.